A cor é un elemento de percepción que, xunto con outros elementos como as sombras, permítenos ler os volumes e as formas. Pero tamén é un signo de identidade de determinados lugares, porque, indubidablemente, a cor é identidade e, sobre todo, é identidade individual. É o mellor medio para contribuir a que o cidadán participe na aventura da súa casa e do seu pobo. Cabo de Cruz, unha das parroquias do Concello de Boiro, a máis mariñeira de todas, e cunha situación xeográfica privilexiada no ámbito da Ría de Arousa. A súa configuración é a da unha fermosa península que se deita no mar, rodeada de fermosas praias. Unha pequena poboación costeira chea de engado. O seu núcleo urbano, a pesar de ter crecido desordenadamente, como foi en todo o contorno, aínda respetou unha parte da primitiva configuración, que creceu arredor dun castro que existira na antigüidade, e do que consérvanse algúns restos. Dende sempre, adicada no económico á pesca artesanal e ao cultivo de pequenas hortas que axudaban á mantenza familiar. As vivendas eran casas terreiras de pequenas dimensións, cunha soa planta e adosados edificios cativos ou alpendres para gardar as artes de pesca e os trebellos de labranza, construídas en pedra do lugar e cubertas a dúas augas. A principios do século XX, comenzáronse a recebar e pintar con cal vivo, sobre todo por razóns higiénicas, sendo a maioría delas dun cor branco impoluto. Como daquela, por suposto, non existían recollidas de augas pluviais nin canalóns, e os camiños eran de terra e non estaban asfaltados, as pingueiras da chuvia manchaban de lama os baixos das paredes das casas. Comezouse entón a pintar zócalos que disimulasen o mal efecto, maiormente de cor anil ou roxo inglés. Os barcos comezaron tamén a crecer en número e magnitude, pasándose das pequenas dornas a barcos de maior porte que eran profusamente pintados. O sobrante destas pinturas era empregado en pintar portas e fiestras e outros elementos das casas. A partir dos anos 70, prodúcese un espectacular crecemento do cultivo do mexillón e a proliferación de bateas, sendo na actualidade o porto de Cabo de Cruz un dos máis importantes na producción de mexillón de toda Galicia. Este crecemento mellora moito as condicións económicas dunha boa parte da poboación, o que se expresa en novas e máis grandes construccións e a incorporación de novos materiais nelas, non sempre con moito gusto. Na actualidade e nos derradeiros anos, unha boa parte da poboación volveu a pintar as súas casas,
en algunos casos con cores rechamantes, que le da al povo un aspecto muy colorista y fala de una cierta sensibilidad por la cor. A oportunidade de facer un proxecto de policromía urbana en Cabo de Cruz ven dada por esa vocación colorista do pobo, que é unha realidade palpable e que está generalizado en case toda a fachada atlántica da costa galega. A lucha do blanco blanco vai ser, das casas vai ser. A pintura blanca non... Cada vez que se tens que volver a pintar, o blanco olvidaste dele. O rojo. O azul, ou do que queren pintar, é unha delícia na casa aquela. Enfim, a mí os colores que andan están pintadinhos, todos son bonitos. Claro. E daquela todo de cal, eu acordo-me cando era rapaza que se pintaba con cal. Caleada de blanco, e tiña o sócalo marrón por abaixo, mas unhas franjiñas así polas paredes, tiña que se lhe puñían as casas pintadas con cal. As casas. Que non había outra casa de pintura, nada máis que a cal. Viña trazo de cal así, metíase dentro dun bidón con agua, fervía. E con uns pinceles deses brochas, chamaban-lle brochas redondas. E con agua, remexíase así, e pintar. Hasta non había rodillos, que había brochas de mala morte. Nada. E mas non había pintores, cada un pintaba como sabía. O que piña eso era porque podía, que demais toda era pobreza aquí. E pois empezaron a decorar, curiosamente, pois recebándoas e pintándoas, donde actualmente se está pois facendo o contrario. E cando lle puxaste a plaqueta, tía, a casa, máis ou menos? Coño, cando a fixe? A plaqueta, as plaquetas que se lle poñen, tampouco non dá moito resultado, eh? Non, porque a plaqueta dache humedade para dentro da casa, non che protege a casa. Para evitar non pintar. Para non pintar. A máis nós, sobre todo nós. Para non pintar. Para, no. Porque ali colle a chuvia da do noroeste. Bueno, para a humedad, loxo. Para a humedad. E resulta que o vixillo dase de conta que ese señor non volveu a usar unha brocha de pintura na fachada da casa. Dixo, pois non sei se non será rentable. E así foron probando todos. Bueno, todos non, a maioría, moitísimas casas quedaron ca plaqueta así. Para nunca, que sempre había que estar pintando, pois meteuse ya. É daquela era o que se levaba. Tamén hubo unha época aí nos 80, principios dos 90, que empezaban a poñer as uralitas, porque dicen, se funcionan os tellados, pois nas zonas das casas onde máis golpea o vento e a chuvia, pois por que non? Eu penso que tamén é porque hoxe hai máis confianza nas pinturas. O proxecto se concreta na proposta dunha paleta cromática como carta de cores, acompañada dunha paleta xeral de combinacións para a execución posterior do proxecto.